Visitamos un dos campamentos dixitais que imparte a Fundación Cibervoluntarios dentro do programa impulsado polo Ministerio de Xuventude e Infancia, neste caso no Concello de Barbadas. Unha iniciativa para chegar ás novas xeracións ferramentas que lles permitan moverse con seguridade nese entorno dixital. Nas redes, en internet, hai información valiosa, hai coñecemento e, polo tanto, todo o mundo ten dereito, ten a obrigación de estar informado. Pero tamén hai perigos, por eso, entre a mocidade, os nenos e os nenas da provincia de Ourense, entre 9 e 17 anos, precisan destes campamentos que son moi axeitados para que saiban discriminar fontes de información, saiban buscar coñecemento fiable, saiban detectar mensaxes de odio, saiban detectar perigos e riscos e tamén saiban detectar fraudes, embustes e, sobre todo, desinformación que abunda na rede. Os campamentos dixitais responden á necesidade de que infancia e mocidade conten con ferramentas axeitadas para desenvolverse nunha contorna cada vez máis digitalizada. O obxectivo é formar no uso seguro e responsable da tecnoloxía, potenciar o talento dixital e fomentar o pensamento crítico entre os máis novos, con especial atención àqueles en situación de maior vulnerabilidade dixital, ao ser estas actividades completamente gratuitas para as e os usuarios. Son idades clave precisamente nestas ferramentas, nestas habilidades, porque atopámonos en diversas circunstancias. Son as idades máis vulnerables no que atinxe ao mundo digital e, polo tanto, consideramos que é fundamental esa formación. Esencial por todas esas circunstancias e, ademais, tamén porque o mundo da navegación por internet crea valor, ten valor por si mesma.